boas tardes, benvidos á Asamblea do Rural, a Asamblea de Votación. Somos poucos, pero vemos de levar a Asamblea a bon porto, non? Sí. Bueno, mentras entra a concelleira, bueno, vamos a empezar sobre todo por cumprir o horario establecido do programa, non? Coa idea de que ás 9:10 xa podamos votar. Evidentemente, nos teñamos un tempo establecido para previamente presentar as propostas, ou ben as presentamos nós, ou ben aquelas persoas que fixeron a demanda de facer a súa defensa, pois, bueno, pois tedes esa oportunidade, non? Ben sabedes que isto é un espacio máis para votación, non é único, non? Por iso temos hoxe pouca afluencia, porque está aberto o proceso de votación a través da rede, ata o día 25 para investimento. A nivel esencial, todas aquelas entidades, asociacións que demandaran pois a urna no seu local, pois tamén se vai facer, non? Entón, por iso, pois ese reparto da asistencia, non? A xente pois vai asistir seguramente á asamblea da súa asociación, outros votarán por internet, e por iso, pois, bueno, está pouca afluencia. Temos, así, por ter uns datos así xenéricos, non? Que igual xa coñecedes, temos un total de 126 propostas para o rural, non admitidas 40 e admitidas 86. É dicir, 7 de cada propostas presentadas foron admitidas, bastante alta, non? Bastante considerable, non? Fixemos unha ordenación desas propostas, como ben vedes aquí na ficha que vos entregamos, en base aos criterios que nos recomendastes, que en principio está todo rural, e despois todas as parroquias por orden alfabético, vale? A todas as parroquias que fixeron propostas, evidentemente, non? Hai unha ordenación en base a esa categoría, por parroquias. Se empezamos pola marxa esquerda desta ficha, temos un espacio en branco que é para que vos apuntedes o que queirades, non? Despois ven o número de proposta, que é moi importante que teñades en conta ese número de proposta, vale? Moi importante, porque é o que despois, a través das pegatinas que vos entregamos, é a que tedes que pegar nesa ficha de votación, non? Esa papeleta de votación en branco, non? As que votedes hoxe, non? Os que votedes aquí, vale? Nesta tedes que coller as pegatinas que tedes aquí en relación ao número de proposta que vos interese, non? E pegala en esa papeleta. Obrigatoriamente 10, vale? Se hai unha papeleta sin esas 10, o voto sería nulo, non? Por que facemos con pegatinas? A idea é que non haxa confusión nos números. A papeleta que ven a votación ben identificada, ben clara, a hora de facer o reconto. Por a presentación, pues, faremos ese reconto e teremos o resultado de hoxe, vale? De hoxe, que ainda falta moito por votar. Despois tedes a parte seguindo da marxa esquerda hacia a dereita, a parte do número de proposta, tedes o título da proposta, tedes a ponderación explicada en función dos criterios que estaban contemplados no reglamento e o orzamento estimado, non? Entón, evidentemente que todos os orzamentos entran dentro do debate e, pois eso, en función da priorización deses puntos que se den, pois habrá unhas que se escollerán e outras que quedarán menos votadas, non? Sí. Un segundo, utilizamos o micrófono porque o de sempre, estamos retransmitindo a través de internet, vía streaming, entonces é para que se oia a través da rede, non? Cada un que fale, por favor, que opina. Eu formo parte dunha asociación veciñal, vamos poñer un caso práctico. Entón, eu quero dinamizar a miña proposta entre os meus asociados. Entón, eu podo facer, podo elaborar unha papeleta e facer copias e distribuírla masivamente. E eso despois sería válido ese voto. É un cacho de cartón. Pode facer fotocopias en cartón igual, non pasa nada.
Pero isto hai que arrancar pegatinas e pegar. O que tedes a distribución é a ficha de propostas. Eso é o máis divulgativo, sí, que podes facer as papeletas, distribuílas e tal. Ou se é o sistema presencial, o sistema ten que ser en base ao mecanismo que aquí acabastes de ver, que esteña empadronado, que teña tal. Entonces, por iso é un sistema de control. Por iso te digo que non vale, que non vale, non vale. Porque che estou dicindo, é un sistema de control para a votación en urna. A ver, espera. Só as persoas, non sei se vos dades conta, as persoas que estades empadronadas correctamente, non? Estades empadronadas e queredes votar presencialmente, tedes isto, vale? Ahora enténdese por que non podedes facer eso, porque temos que utilizar o noso sistema de control a hora de votar en urna en calquera espacio, sea un local, sea esta asamblea ou sexa o local da asociación. Entendedes? Bueno, vos dentro da asamblea ou dentro do espacio facedes o que queirades, sí. Esa votación, home, sodes un pouco rebuscados, así a todo, eu sei que non vos entendo onde queredes chegar con ese sistema, a verdade. A ver, eu pertenzo a unha asociación. Eu teño unha proposta como asociación. Que 10 puntos para tal proposta, tal. Entón, fago unha papeleta tipo. Eu quero que a xente vote a miña papeleta, os meus asociados. Entón, eu reparto masivamente, cuberta, fotocopiada, todo xa sin pegatina, todo. E a xente chega ali, inscríbese, fai todo o proceso como ten que facelo e mete a papeleta. Non, por moito que exista Emilio e porque veades calquera asentimento, non se pode facer. Non, é un sistema de control que temos nós necesario a hora de controlar o voto a nivel... A ver, repito, porque ten moi mala acústica este lugar, eu non sei se vos estou entendendo ben. Entendo que na asamblea repartides unha papeleta tipo do que promove os investimentos que promove a asociación. E que estas persoas que forman parte da asociación van individualmente a votar en urna. Individualmente, escríbense, compróbase que estean empadroados. Non é unha cuestión de metodoloxía das reunións. Eu creo que é un sistema que nos dá a seguridade e ao proceso tamén maior fiabilidade. Podernos saber que as persoas que estean nesa reunión teñen todas as mesmas papeletas e todas pasan por un proceso de control idéntico. Porque despois un pode ter a papeleta e outros teñen outro. Non é realmente un sistema riguroso de control democrático do proceso de votación nunha asamblea. Eso é o que estou dicindo. Entendes? Porque é para nós un sistema de control a hora de saber que estás empadronado, que tes esa papeleta que che dá o dereito a voto con ese formato e nada máis. Non sei cal é o problema que vos que irades ter previamente cando esa papeleta xa vos la imos dar ese día. O problema que che estou dicindo é para control dunha maneira rigurosa o proceso de votación nas asambleas presenciais. Eu creo que non hai... Bueno, eu creo que... Espera. Sí. Digo eu que, en principio, este sistema estaría ben para a xente xoven e non por discriminar a xente maior. Pero a xente maior, o sistema de poñer pegatinas, creo que vai a ser imposible. Vamos a estar ali as pegatinas por todos lados. Non? Vos tedes experiencia de no de pegatinas funciona? Con xente maior? Vale.
Onde estás? Cheguei tarde. Estás dicindo que solamente as votacións solamente sirven desta forma ou como vos preguntei o outro día na outra reunión que era que co meu portátil registrar o veciño e despois vos para saber se realmente ese voto fora real, non que eu fora co meu portátil á casa do veciño e meter a todos os veciños tal, facíades unha chamada ou facíades o que fora. A ver, comentou Moana outro día na outra reunión. Sí, virtual. É que eu cheguei tarde, agora non sabía se falaba de xa ou solamente se podía existir en urna. Non? Eu teño este en urna. Aquí temos a reunión de hoxe para votar de maneira presencial, vale? Hasta virtualmente está ata o día 25, vale? A miña pregunta é se eu o que dis ti, as persoas maiores non saben os numeritos, nin van a saber andar en internet. Entonces, eu como membro da asociación, pois ir á casa de fulanito, de fulanita, registrala, poñer todos os datos que soliciten e poñer a proposta que nos queremos, as votacións. Pero sigue sendo válida, non? Digo porque... Non, a ver, é que ti ten en conta que na miña IP van salir os veciños todos. Unha alerta que sae, pero realmente o veciño ten que estar empadronado e ten que, e el, se quere facelo desde un ordenador, facelo un montón desde unha asociación, pode facelo, evidentemente. Pero non ten nada que ver co que estamos falando, Non, a nivel virtual tamén se pode votar e a nivel presencial temos un sistema que é o que estamos comentando. Perdón. Ben, o dixen desde a primeira reunión. Aplaudimos os presupostos participativos. O resto é unha auténtica chapuza. Isto non modificachedes nada, non tedes en conta, al menos non fomos avisados da discusión do regulamento. E sigue sendo unha chapuza política. Non ten nin pés nin cabeza. A ver se para a próxima vez aceitámola e nos reunimos todos, sin discriminación, nin rural, nin cidade, todos os compostelanos e sacamos adiante un regulamento que sea efectivo. Dependendo da votación, bueno, eu xa che dixen que iba a facer a solicitud para que sea no local social. Que vamos que ter de dirixir un pouco aos veciños? Sí. Que vai ser moi pouca xente a que vai participar? Xa cho garantizo. A ver se tedes estas cuestións en conta as próximas veces. Carlos. Sí, eu era por comentar o que se propoñía antes desde Ferusa. Eu entendo que o que estades propoñendo, corríxeme se me equivoco, é facer o mismo en este proceso que ahora mismo a lei electoral permite aos partidos políticos que mandar papeletas precubertas ás casas, por exemplo, as do Senado, nas últimas eleccións xerais, e que a xente veña con esa papeleta e cando se identifica co seu DNI ou a través do método que temos habilitado que comproba o empadroamento no Concello, poidan emitir a papeleta que traen da casa. É eso. Vale. Pero non estamos nun proceso de votación de partidos políticos, estamos nun proceso de participación directa e activa dos veciños e veciñas. E eu xa o expliquei cal era o sistema porque utilizamos as papeletas a hora de entrar nunha asamblea como control do proceso de votación de unha maneira rigurosa e transparente. Vale? Sí. Buenas tardes. Mira, yo a la entrada de la Asociación de Vecinos de Laraño hemos pedido lo que es la presencia de urnas en el local social. Bien, yo me gustaría que se me facilitara después lo que es todos los vecinos, para que cuando vengáis allá, que supongo vendréis, pues yo le pueda enseñar de qué va esta historia, porque es nuevo, en el rural, como decimos, hay mucha gente mayor,
pues bueno, me gustaría pues llevar lo que es en blanco después de esta votación para que no haya engaños y decirle, mire, esto es lo que os vais a encontrar cuando vengan aquí a poner la urna. Es lo que quiero nada más. Punto. Bueno, eu con respecto ao... É dicir, se non se pode facer porque vos, o equipo técnico, non quere facelo, pois, vale, é un argumento. Pero non digas que é máis transparente ou que eu quero escurecer o proceso. Eu non quero escurecer o proceso, nin quero caciquear nada, nin quero facer absolutamente nada. Nós somos uns 300 asociados, de 300 casas asociadas, que poden ser en torno a 900 persoas, e queremos dinamizar a votación. E queremos que asista canta máis xente, mellor. E facelo canto máis fácil, mellor. E senón, vai ter que chegar ali a xente, poñerse coas pegatinas. E a xente, eu aseguro que a xente de Marrozos vai votar ou propostas de Ferusa ou propostas de Marrozos. Nada máis. É dicir, e nós, como estrategia de zona, nós queremos petar todo no mesmo cravo para que a proposta esa pois teña máis votos, efectivamente. Non é ningunha, é unha estrategia de grupo de lugar. Se non se pode facer, pero non se pode facer, pero non digas que é menos transparente. Non, é un cacho de cartón branco e negro, os números ca mesma tipografía, con todo exactamente igual. É co mesmo corte, con todo. Se non se pode facer, bueno, pues non se pode facer. Bueno, aclarada logo a cuestión, se os parece, pasamos ao seguinte paso, que era a presentación de propostas. Ou alguna persoa quere intervir antes de pasar á presentación de propostas? Bueno, para esa presentación, como vos comentaba na ordenación da ficha, empezamos en primeiro lugar por todo o rural, non? Aí, Emilio, te querías facer unha defensa, non? Tamén das propostas. Se queres, deixo o micrófono, paso aí, vale? Vehículo del... Sí. Sí. Pois eu chamo-me Emilio, son o presidente da... Bueno, antes de nada quería decir que é un pouco a modo de protesta facer unha transmisión en streaming cando en algúns lugares do rural non hai acceso a internet fácil e noutros lugares, ou en moitos, non hai fácil e gratuito, como pode ser no locais sociais, pareceme un pouco anacrónico. Entón, estamos facendo aquí unha modernidade que non chega a todo o territorio que Ferusa pretende representar. Bueno, chao, Emilio, son presidente da Federación de Asociacións de Veciños do Rural. Vou defender a proposta 66 e 67. Son propostas para todo o rural. Así o debatimos na federación da que formamos parte 19 asociacións do rural. A nosa intención con estas dúas propostas é tentar salvar o que a priori consideramos un pouco forzado, que toda a área territorial, que o rural conforme só unha área territorial. Iso supón un obstáculo grandísimo para repartir os fondos dunha maneira equitativa. Entón, intentamos facer, alo menos, dúas propostas que revirtan en todo o rural. Unha é un vehículo desbrozador con aspiración, ben sexa un tractor, ben sexa unha carroceta, unha cousa dese estilo, non sei exactamente o que se valorou aquí por 120.000 euros. Iso daría a posibilidade de que, sempre que as persoas que sexan responsables desa área o teñan a ben, un vehículo desbrozador que poida estar circulando e desbrozando por todo o rural durante todo o ano e non funcionando por contratas como está funcionando agora, pasando procesos de contratación farragosos, chegando sempre tarde, mal e sempre ter que andar piañando este tipo de cuestións básicas.
Non vamos a dicir que é unha proposta mellor que a outras que hai aquí ou mellor que as propostas que se fan en cada parroquia, pero sí consideramos que revirte en absolutamente toda a rede territorial. A segunda proposta que quero defender é a dos paneis informativos unificados para a área territorial do rural. Isto propoñémola debido a unha cuestión de uniformidade do territorio, é unha cuestión comunicativa. Todos sabemos que vivimos no rural, que hai uns lugares habituais onde se pegan cousas e ben sexa pois, o aviso da funeraria de que morreu alguén, ben sexa o cartel das festas, da parroquia do lado da nosa, ben sexa a información da propia asociación veciñal, ben sexa algún que outro anuncio por aí, e pois iso o que provoca é que haxa un desorden tremendo, se peguen nas marcasinas do autobús, nos paus dos sinais, tal. Entón, isto o que faría é ordenar un pouco todo iso e, por outra banda, tamén nos permitiría involucrarnos un pouco na vida do Concello. A nosa intención é que estes paneis informativos unificados estean situados nun mapa, nunha cartografía, e que todos os departamentos do Concello coñezan eses puntos de información e poidan facer chegar a información a eses puntos. Estou me referindo non só a actividade cultural, senón a festas ou a outro tipo de información que sexa de interese. Eu creo que non é moi complicado organizar unha rede de comunicación, non ten por que ir unha ordenanza municipal a leválo ali in situ, nin nada deso. Nós podemos colaborar, pois pódese ter algúns correos ben sexan electrónicos ou postais para que chegue a información e baixar da casa e con unha chincheta poñer no local, no lugar, no pan informativo e crear un hábito de comunicación. Non é fácil chegar, parecen dúas propostas sinxelas e parecen dúas ideas de paracaidistas, pero pero, bueno, no SEO de Ferusa tense debatido moito de que poderíamos propor que poderíamos propor que revertise en todo o territorio e foron as cousas que se nos ocurriron. Había máis, había pois, propostas de mercasinas, había propostas de, efectivamente, facer que todos os locais sociais tesen internet, wifi, gratuito, que algúns lugares pois tuvesen acceso a internet, que, bueno, pero en cada unha desas outras propostas que houve, pois sempre había, digamos que algúns que xa tiñan, outros que xa non tiñan, entón optamos por dúas que beneficiasen absolutamente todo o mundo. Bueno, creo que máis ou menos queda exposto todo o que quería decir. Bueno, pois para ir en orde, non? Facer un recordatorio breve, podemos facer unha lectura do resto das propostas para todo o rural. En primeiro lugar, había, en función da ficha de propostas que tedes, non? Que vos entregamos ao principio, estaba o aparcamento gratuito para a poboación do rural, as dúas que comentou Emilio de propostas por Ferusa, esta outra que sería a sinalización do rural, a 69, a 72, pois, aparcamentos disuasorios para facilitar o transporte desde o rural, a 73, facilitar os desplazamentos en bicicleta desde o rural, a 75, investimentos para calmar o tráfico nas estradas máis conflitivas do rural norte, e a 120, que sería palco para actuacións culturais. Seguindo, as propostas para todo o rural e por orden alfabético, non? Temos a parroquia de Arins, aí non sei se queredes comentar alguén algo a este respecto, se non fago a lectura. Temos, en primeiro lugar, a 23, que é Beirarrúas na Devesa, en Arins.
A seguinte, a 35, luminarias en Fornás. A 46, acondicionar a antiga Escola Unitaria de Arins. A 47, parque infantil en Arins. A 48, senda peonil na rúa de San Martiño ata a glorieta de Monte do Gozo. A 49, continuación saneamento en Arins. A 52, rede de saneamento na rúa das Tornas en Arins. E a 68, seguridade viaria na estrada Eixo-Arins. ¿No? Con respecto á parroquia de Bando, Antonio quería facer a defensa de algunhas das propostas. Pasoche entón o micro. Son Antonio da Asociación de Veciños Camiño de Santiago. Como? O número de propostas que vou a defender é a 1, a R66, RU67, a R25, a R41, a R42, R43, R44, R22 e R124. Ben, primeiro, as dúas primeiras propostas son da Federación. É a R66 e a R67. Eso foi unha toma de decisión unánime, e verás que todos os compañeiros do rural hemos decidido eso. Por qué? Porque moitas parroquias ao día de hoxe ainda non lle pasou o trator. E, desde logo, é unha vergonza incumplindo todos os acordos que ten o Concello con nós. Sí, quer decir, pero as dúas primeiras son de Ferusa. E como mesmo de Ferusa, pois as teño que defender. Sí, exactamente, no mesmo sentido. Ben, a terceira, sí que xa é de Bando, que sería a estes momentos é lamentable que teñamos que os veciños defender que nos poñas puntos de luz pública na parroquia. É a R042. A estas alturas, no ano 2016, que os veciños teñamos que pedir en isto. E díxeno desde o primer día, debía de quedar fora destes orzamentos a limpeza, o alumeado, o saneamento, o alcantarillado. Esos son deberes que o Concello debía ter cariños todo o ano, pero non nos fan caso. Deben de vivir en outro planeta extraterrestre. Non saben, non coñecen o que son a ciudadanía de Compostela. E o resto das propostas van así, que decir, anos levamos defendendo que no local social, no espacio lúdico do local social, se poñan os investimentos de biosaludables, porque as persoas poidan facer ali exercicio, en vez de ir aos hospitales. En sí, a RU44. Son sencillas, así. Outras son dos veciños, non me meto. E as outras, que son os arranxos de beiras rúas, saneamento, xa sabemos de antemán que non collen este presuposto. Por iso digo que é unha vergonza telas que plasmalas aquí. Pero é o concello que temos, de lado da ciudadanía. A ver se aprenden e lle mandades o recado. Neso estamos, non? Estamos nesa línea. O resto das propostas de Bando, tal como podes ver aí nas fichas, a hora de votar non hai ningún problema. A hora para votar e teñan validez, xa miraremos eso, Antonio. Xa miramos eso. A 25 era a mellora da seguridade viaria na costa de San Marcos. A 28, mellora para as persoas viandantes asilo Aspas San Marcos. A 29, sumidoiros en Bando de Abaixo. A 41, dotación de beiras rúas, rede de saneamento e auga potable na rúa Coto dos Olmos e anexos. A 42, a que comentaste agora. A 43, dotación de beiras rúas na avenida de San Marcos o enlace covial con dirección ao núcleo do Castro. A 44, espacio biosalud deportivo en Bando na rúa Coto dos Olmos, que acabas de comentar. A 51, arranxo e ampliación dos columpios en Castro de Abaixo.
carril bici de San Marcos ata a cidade, que sería a 122, e a 124 Beirarrúas na rúa Coto dos Olmos. Non? Si está mal localizada, non vos preocupedes. Eso é importante é que se faga, non? Si é do vosso interese. Vale. Despois, seguindo coa parroquia de César, non sei se alguén que queira comentar algo, se non fago eu a lectura, que a primeira, a 118, é arranxo da estrada en César 1 kilómetro, e a 119, que sería a construción dunha beirarrúa 1,5 kilómetros tamén en César. Vale? En Conxo, na parroquia de Conxo temos tamén, non sei se que alguén de vos quere comentar algo, se non, pois tomade, decide máis as propostas. Neste caso, Conxo, bueno, somos da aldea do Porto, que pertencemos á parroquia de Conxo, e sufrimos a presión do Milladoiro, estamos pegadiños ao Milladoiro. Levámola sufrindo desde que se foi creando e cada vez nos acoquinan máis. Entón, todas as propostas que están aí son propostas que fai 12 anos que levamos pedindo. As infraestructuras, a área recreativa do Porto de Conxo é unha cousa moi sinxelina, é un lavadoiro que non ten interés ningún, ou sea, xa está visto que, quero dicir, por patrimonio e tal, non é un lavadoiro antigo ni nada, que o único que fai é encherse de silveiras, de ratas e, bueno, nada. Pedimos que se desfaga esa zona, se acondicione con unos bancos, porque pasan por ali o Camiño de Santiago, e nada máis, o sea, solo eso. A seguinte, o alumeado na Rúa das Espiñas, é unha rúa que comunica a aldea co Milladoiro, por aí ven moita xente andando, e é unha rúa que carece de puntos de iluminación suficientes, aparte de, bueno, arranxar un pouco a pista de acceso ás casas, que levamos 12 anos pedindo, e agora todavía é máis difícil porque cambiaron o camiño e agora pasa por esa rúa, co cal vai ser máis complicado. Pero, bueno, alumeado, eu creo que non debería de serlo, sobre todo tendo en conta que tamén lles beneficiaría a eles. A Rúa do Esquío é unha rúa que sufre moitísimo a presión do Milladoiro, xa que é a ruta do colesterol, o cagadoiro de cans e o paseo dos bebés. Eso é, vamos, antes pasaba por aí o camiño portugués, que agora se desviou, pero sigue sendo un camiño de moitísima presión, na que se nos fai bastante complicado a veces ir para a aldea co coche, e o que pedimos é que as beiras da estrada se acondicionen simplemente para que a xente vaya por aí, non pedimos beirarrúas, non as queremos que se acondicionen os laterais para que poidan ir andando, co carriño, co can, co que queiran, cas bicis, que se limite a velocidade, porque hai xente que pasa moi mangada, e que se cubra con iluminación ata a central eléctrica, porque tamén é unha zona na que hai moitísima xente que vamos andando do Milladoiro á casa e vamos a escuras. A partir das 6 da tarde non hai luz, vamos con linternas. Isto tamén está pedido desde fai moito, se nos decía que non se podía porque era camiño portugués, agora que non é, creo que xa vai sendo hora. E a cuarta é a reposición do alumeado no Porto de Conxo, como lle pasa a todo o rural, é insuficiente o alumeado, alumea pouco, non se ve, e hai que repoñelo. Entón, eso tamén o levamos pedindo 12 anos, como vedes son cousiñas esenciales porque somos unha aldea pequena. Gracias. E con a distribución de, por fin, que vexamos a donde pertence. Moi ben, bueno, agradeces. Seguimos entonces polo resto das propostas das diferentes parroquias, o eixo, non hai ninguén por aquí. Bueno, comento a seu entón. Temos tres para a parroquia do eixo, que sería a 91, ampliación da vía que vai dende a Nacional 525 ata Arins polo eixo, a 92, que sería arranxo do campo de fútbol de Santa Lucía ao eixo, e a 121, que sería campo de fútbol no eixo. En festa, eu sigo, vale? Sigo comentando as
as propostas. Se alguén quere intervir, por favor, que levanta a man. A 107, rede de sumidoiros na aldea de Formarís. A 111 sería a reforma da iluminación na Nacional 550 desde Finsa a Tamarantes, pasando por Formarís, Pontesión e o Forte. Reposición de fonte e lavadoiro, tamén na Festa. Na parroquia de Fecha, Santa Cristina, hai unha proposta que sería a 17, acondicionamento das escaleiras de Gamil en Santa Cristina de Fecha. Na parroquia de Figueiras temos a primeira, que sería con número 1, abastecemento de auga potable en Portela de Figueiras. A 15, columpio no Parque Infantil de Figueiras, Moas de Arriba. A 16, beirarrúas dende o Carme ata Figueiras, a un tramo menor. A 24 sería sumidoiros en Figueiras. A 63, adecentamento e saneamento das instalacións deportivas anexas no campo da Festa de Figueiras. E a 115, acondicionamento das zonas de recollida de residuos sólidos urbanos. E a 117, reparación dos paramentos dos locais anexos ao campo da festa. ¿No? Na parroquia de Laraño, non sei se queres comentar. Buenas tardes, soy Julio, el secretario de la Asociación de Vecinos de Laraño. Antes de nada quería apoyar la propuesta de Ferusa, tanto como el tractor como los paneles. El tractor lo veo indispensable en el sentido de que me da envidia cuando voy por Santiago las máquinas estas de limpieza de los vehículos de las calles, como lavan las calles, y en el rural pues tenemos las cunetas y los laterales llenos de maleza, porque el tractor que está en el polígono del Tambre, el funcionario lo coge a las 8 de la mañana y a las 3 de la tarde lo deja en el polígono del Tambre, con lo que el circuito que puede hacer por el rural es escaso, aparte de la hora del café o la hora de las vacaciones o la hora de las bajas. Los paneles pues sería interesante pues en el sentido de lo que se dice, la del tractor específico para el rural, porque el tractor que tiene el ayuntamiento creo que está infrautilizado, en el sentido de que, como repito, desde las 8 de la mañana hasta las 3 de la tarde, que se tenga que desplazar del polígono del Tambre a cualquier aldea del rural de Santiago y regresar al polígono del Tambre, creo que no es una cosa óptima. Por eso pedimos algo específico para el rural. Lo de los paneles del Ferusa que decimos lo apoyamos en el sentido de unificar todo lo que es el rural, la información. Concretamente del Laraño, voy a apoyar lo que es la senda peonil del Laraño. Pues bueno, en Laraño tenemos 50 metros de acera, que empieza en un sitio y acaba en otro sitio, un final y un principio sin sentido. Esta senda peonil es la que va desde la salida de la autovía del Laraño hasta el comienzo de la carretera de Noya, o sea, de la antigua carretera de... Exactamente, estoy hablando del R15, R105. Exactamente, sí. En ese sentido, pedimos lo que es la senda peonil del Laraño. El lavadorio de Lamas es algo que ya le hemos pedido al antiguo Partido Popular, el que estuvo en el gobierno, un lavadoiro que es público, que es peligroso porque tiene el tejado con tejas que el día que caigan y hagan daño a la gente, no sé quién será el responsable, por eso lo vamos a pedir en estos orzamentos. La vía de servicios de Pardiñas pues es una vía que hay paralela a la autovía de Noya, y simplemente puedo decir que está utilizada por muchos vecinos porque evitan un rodeo bastante grande. Están en pésimo estado. Y lo de los columpios biosaludables, pues da envidia ir por la Alameda y ver un montonazo de columpios, y en Laraño no tenemos nada. Ni pista deportiva, ni columpios, ni nada. Es simplemente, son 4 peticiones, habíamos hecho otra, que no la habéis aceptado, que sería el puente de Carmela, que es un puente, a parecer, que tiene la estructura bastante deteriorada, que no dejáis pasar los coches por allí, por eso no tenía que ser peatonal o bien para bicicletas. Yo me acuerdo de ir a vivir al Laraño y pasar los coches por allí. Las obras que hubo del colector no se controlaron y ahora está el puente en mal estado, y es un puente que es Camino de Santiago y está en pésimo estado. Gracias. Pois, do resto... Bueno, do resto das propostas de Laraño queda... Sí, perdón.
Boas tardes. Bueno, nós pertencemos á Asociación de Veciños de Coira, que, aínda que as nosas propostas están englobadas dentro do que é a parroquia de Laraño, como asociación formamos un colectivo, digamos, aí un poquinho como aparte, non? Somos de recente creación, a nosa idea é formar parte tamén da Federación de Asociacións de Veciños, por suposto, tramitaremoslo cando sexa oportuno, vale? E, bueno, as nosas propostas, estando de acordo co compañero que falaba antes, de que a maioría do que hai aquí son propostas de sentido común, de servicios básicos, nos que o Concello xa debería de tomar nota prácticamente todos esos e poñelos nun ABC como algo prioritario a desenvolver e a dotalo de presuposto para facelo, porque estos son peticións dos veciños, son necesidades dos veciños, son primeirísimas necesidades, casi todas elas dos veciños, por eso se manifestan aquí. E estando de acordo que decía el, que debería ser o Concello que xa tomara nota fixera disto, e non ser nosos que puñáramos isto sobre os papéis e nos estuéramos aquí debatindo sobre estas cuestións, non? O marxen desas outras, bueno, pois nos aceptastes-nos aquí 3 propostas. Quero decir antes que nada que nós temos... Sí. Nada, quería decir antes que nada que a nosa parroquia, a nosa aldea, é unha aldea que está dividida entre 2 concellos, témola dividida xusto polo medio, temos que loitar con Ames e temos que loitar con Santiago. Si isto xa é difícil, nós témolo dobremente difícil. E, bueno, temos aquí 3 propostas que son a 30, a 31 e a 53, non? Bueno, por este orden, pois, penso que sería un poquinho xa en como están postas, non? Sería o orden nos que entendemos que debía ser. En primeiro lugar, un acceso digno polo medio da aldea, porque está a raíz do problema que tivemos que nos querían meter a alta tensión, que eso xa é para darlle de comer a parte non sei a quen, querían a meter polo medio da aldea, increíble. A raíz desta actuación deixáronos aquelo, si xa estaba mal, 100 veces peor. Entonces pedimos en primeiro lugar pois, que se tome en consideración esta proposta. A segunda consideración é para un cruceiro que temos ali, que, bueno, pois, como habrá moitos tamén por Galicia, comen as silvas, os toxos e demais. E a terceira é o acondicionamento e o firme dunha ponte que por mor das obras do polígono canalizaron as augas para ali, esas augas que están baixando de alguna forma subterráneamente, están socavando firme e están facendo que se derrube parte da vía. Vale? Gracias. Bueno, pois seguimos ahora coa parroquia de Marantes, que sería a actuación, hai unha proposta que a dúas, sería a actuación de urxencia para a mellora da pista polideportiva do Centro Sociocultural de Cortos, Marantes. Marrozos, non sei se queres comentar algo, se non, sí. Sí, eu máis que defender as propostas de Marrozos, o que quería era xustificalas un pouco, porque aquí, vamos a ver, onte tivemos unha asamblea veciñal, precisamente para temas de orzamentos participativos, e nós non fomos capaces de explicar á xente isto que pedimos. É dicir, espazo coberto multiusos en Marrozos, 217.000 euros. Nós non sabemos en que consiste iso. Nós non sabemos de que vai iso. Non sabemos nin... A nosa proposta era ampla. A nosa proposta era un espazo coberto no entorno do local sociocultural ou no entorno do campo da festa, das canchas de fútbol sala. Eu non sei, ao final, o que decidiron aquí para que iso vaya a 217.000 euros. Non o sabemos. A cuberta para o palco da música de Marrozos. Tampouco non sabemos exactamente que consiste, porque nós estamos falando de botar unha uralita e sanear a auga. Mandamos unha proposta técnica tamén e tal. Bueno, 30.000 euros parece-nos que chega ben. Zona de esparcemento. Hai unha masa común, bueno, que se chama comúnmente masa común, un terreo a descoñecido cedido ao Concello, que nós queríamos acondicionar. Non sei exactamente en que consiste o acondicionamento para valer 80.000 euros. Non o sabemos. Non podemos justificarlo. Non sei se van plantar árboles, se vai nivelar, se vai facer unha entrada. Non sabemos por que iso vai costar 80.000 euros. Parecenos unha cuantía máis que suficiente para que quede moi ben acondicionada.
Outra pavimentación, Vía da Plata, Camiño de Santiago, Susana Marrozos. Estamos falando de 174 metros lineais de un camiño, unha corredoira, unha antiga corredoira, pola que pasan peregrinos a diario e pola que tamén se sirven varias casas, dúas en concreto. Xa digo, eses 174 metros casi é 1.000 euros por metro cuadrado. 158.000 euros. Non sabemos en que consiste, non sei se vamos botar un filme de azabache ou o que. Hai outra proposta dunha veciña de Marrozos, non é da selección, que é Accesos a Susana, que está ben valorada, 55.000 euros, non sei exatamente tampouco que é, pero parece que se axusta. O que pasa que, segundo as nosas consultas últimas, xa está orçamentada por un convenio que estableceron entre o Concello de Boqueixón e a Xunta de Galicia, porque a carretera esa é competencia da Xunta de Galicia. Entón, algún tipo de acordo chegaron que inclúe o tramo que está no Concello de Santiago, ainda boa. Entón, nos, pois, esta non a imos defender, porque xa se vai facer. Entón, preferimos aproveitar os orçamentos participativos que se aproveiten para outro tipo de propostas. E tamén quería resaltar o que xa queda aquí en evidencia para todo o mundo. É dicir, aquí todo o mundo pide cosas moi razoables. Eu, ao de Coira, desexo por moita sorte, pero non creo que ninguna das vosas propostas saia adiante. Porque sodes poucos veciños, ninguén vos vai apoiar, cada un vai votar as súas. Entón, é como falaba aquel día unha rapaza aquí, carta a los Reyes Magos. Entón, cada un pide, e aquí vais levar o gato a auga, pois supoño que quen teña máis veciños, quen teña máis apoios, quen saiba mover mellor, e quen teña a posibilidade de facelo. Porque parroquias pequenas non van ter posibilidade, se todos nos movemos ao mesmo nivel, non van ter posibilidade de sacar nada. Entón, os orzamentos participativos, no caso da área territorial do rural, convírtense nos orzamentos da pérdida de tempo para moita xente. Está ben o proceso, todos aprendemos moito. Pero eu, de verdade, que vos quito o sombreiro. En Marrozos vamos a intentar, pero somos unha das máis pobladas. Nós temos 1.200 habitantes. Nos vamos a intentar. Pero tamén, imaginádevos, por eso puxaron o límite de unha proposta por parroquia. Pero nós temos, imagínate, que nós facemos piña en torno á proposta de pavimentación Vía da Plata 150.000 euros, e aquí xa está, todo o pescado vendido. Non? Bueno, eu creo que estábamos... Bueno, Emilio non se caracteriza moito por dar ánimos a este proceso, pero, bueno, realista depende como interpretedes vos a participación. É dicir, vos pensa... Por favor, escoitade un segundiño. Non, dou a miña opinión como técnico, como persoa que sigue nun proceso desde o inicio e que non é o momento ahora de volver para atrás. É dicir, ahora estamos no momento de toma de decisións, ao final vais a facer esa avaliación, non? Eu creo que porque non esperamos ao final a ver como resulta e como acaba todo o proceso, e en base a eso tomamos leccións e, se interesa, facemos os cambios necesarios. Eu creo que, por favor, máis que agora intentar pois darlle voltas ao proceso que vai seguir en marcha, non? Seguindo coa presentación das tres propostas que quedan na Susana, tiñades a 77, que tamén era a vosa, non? Da asociación, que era a remodelación dos baños do Centro Sociocultural e a adaptación para persoas con mobilidade reducida ou discapacidade. 86, rehabilitación das fontes de Salgueiral e de Aldrei, 86. 87, pavimentación do campo de festa de Marrozos. En Vidán había unha proposta que era 14, que era parque infantil. En San Caetano hai algunhas que queredes defender, non? Se tal, en función das que non comentedes, pois comento o seu. Hola, son Ana Sabel, son a vicepresidenta da Asociación de Veciños de Agracia. En función das propostas que aparecen aquí, a asociación, tal como pertenece tamén a Ferusa, sigue defendendo a proposta do vehículo desbrozador, máis o dos paneis informativos. Logo, respecto ás propostas que aparecen aquí de Beirarrúas en Garabal, Marquesina en Garabal, Beirarrúas saída Polígono do Tambre,
beirarrúas na rúa Camiño de Vilares, canalización para evitar verquidos de augas en Camiños Vilares, beirarrúas na rúa do Tambre, Santiago, Compostela, Marquesiñas e beirarrúa en parada de autobús. Bueno, todas estas propostas do principio entendemos que son investimentos que xa están catalogados ou están incluídos noutros tipo de orzamentos, posto que as Marquesiñas en teoría correspondelle á empresa Tusa, e xa parece ser que xa teñen preparadas e compradas para instalar. Asimismo, tamén o de beirarrúas hacia a salida do polígono do Tambre, creo que hai un orzamento xa para o mes para a primavera, de empezar esas beirarrúas. Respecto á rúa Camiño dos Vilares, entendemos que eso non pertenece a San Caetano, ou se pertence xa na zona urbana, entonces non nos compete a nós, e como asociación imos a defender o que, en primeiro lugar, o acontecimento da masa común no lugar de Garabal, que é a proposta RU 93, na que, en principio, este acontecemento trátase sobre 1.300 metros cuadrados, que é unha masa común que no seu día os veciños da zona, do lugar de Garabal, aportaron as súas fincas para facer unha escola. A escola fíxose na mesma aldea, pero logo houve unha permuta entre o Ayuntamento de Santiago e os veciños para que esa escola se pudera construir ali unhas vivendas para os mestres. Ao final fixose nun lugar e permutáronlle os terrenos noutro lugar, que ven sendo esta masa común. Despois, por circunstancias de Cámara Agraria, Xunta de Galicia, máis todo o que pasou nestes últimos anos, esa masa común está a nombre ahora do Ayuntamento de Santiago. Pasa ao ladiño o Camiño de Santiago tamén, e o que propoñemos precisamente é arranxar desbrozar, acondicionar o terreno, e poñer unhas mesas destas típicas de madeira, que hai nos merendeiros. Aquí falan dun presupuesto de 41.466 euros, nos aportamos, xa o presupuesto son 8.233 euros, non é máis. Respecto a outra proposta, ao RU 94, que é unha senda peonil do polígono do Tambre ata o campo da Festa San Silvestre, pois o mesmo. Resulta que nós somos, non sei se coñecedes a Parroquia da Gracia, estamos onde está o polígono do Tambre, é unha zona moi bonita, invitamos a visitala, e nese momento, ao polígono de Tambre, existen moitos concesionarios, moitos talleres, que utilizan as nosas vías públicas, as nosas carreteras, para circuito de probas. Como ben se falou incluso antes aquí, hai rutas de colesterol, como se chaman agora, hai moita xente que se dedica ahora a camiñar, xente maior, xente menos maior, xente xoven, bicicletas, nenos. Bueno, estamos falando ao final de 1.200 metros en línea recta que van desde, non sei se conocedes, onde está Merca Galicia, o sea, ao final do polígono de Tambre, hasta o que é a Capela San Silvestre, que é onde está tamén o noso local social. Xa existe o que é unha cuneta feita de hormigonada, pero se ven un coche ou un vehículo, un camión ou un tractor grande, pois oblíganos a tirarnos a esa cuneta, non? Entón sería solamente botarlle hormigonado, o sea, entubar, botarlle hormigonado. E aquí falase de 96.000 euros. Nos, a valoración feita por unha empresa que se dedica a isto son 38.000 euros. O sea, xa poñendo hormigón de 25 centímetros. Se non, sería un pouco menos. Outras propostas ven sendo a RU 126, que é o arranxo no local social. Temos un local social, eu creo que infravalorado, un local social moi grande, moi amplio, pero temos un problema de accesibilidade. Xa solo para poder entrar na porta principal hai un escalón moi pequeniño, que incluso estes días, cando nas votacións que estamos facendo frecuentemente, pois unha persona con silla de rodas non pode acceder. Asimismo, o local ten 2 plantas a maiores, con unhas escaleiras que deben ter como 8 peldaños cada unha, e que, bueno, pois para unha persona maior ou para incluso os cuartos de baño os aseos están na segunda planta, o sea que, como que irán usalos, é imposible. E hai 2 tramos de escaleiras. Así mesmo tamén temos unha cociña que está xusto debaixo do palco, son sobre 50 metros cuadrados, que está moi mal distribuída, entón o que pedíamos era que esa cociña se botase hacia un lado e polo medio da cociña, o sea, dividir a cociña con unha mampara, un biombo destos de, non sei se de PVC, para que, se o día que é necesario se fai falta a cociña completa, pois abres o biombo. Que para outro día fai falta facer unha clase ao lado de fotografía ou que sea, pois cerras o biombo, o sea, para utilizar esa, porque é moi grande a cociña.
E depois tamén hai unha área infantil que está pegadiña tamén ao local social e está de terra, de area, e non cumple a normativa, en principio. Entonces, nos falábamos incluso unha proposta que era de... Últimamente están poñendo eses paneles de caucho, que tampouco parece que son moi bons, son tóxicos. Entón, a proposta que vimos precisamente en Londres, que hai unha que é viruta moi grande que se fai de madeira, o sea, como se fora estilla, pero facendo viruta, se fai círculo. E iso cúbrese os parques infantiles e a verdade que é moi cómodo para os nenos e, sería unha forma de cubrir esos parques infantiles. A maiores tamén, os parques infantiles en Santiago, ningún está cuberto, tanto sea para o sol como para a chuvia, e deberían de poñerse unha desas lonas que hai cubre para o sol ou para a chuvia. Despois, outras propostas que presentamos é a RU95, que son os lavadoiros e fontes na Gracia, que ven sendo 3 lavadoiros que hai en Son de Abaixo, outro en Bálsoma e outro en San Silvestre, e máis unha fonte que hai tamén en Bálsoma que se chaman o dolmen, porque ten unha especie, a forma de dolmen e que a xente utiliza moito esa fonte e os lavadoiros non se usan porque están en moi malas condicións. Incluso algúns veciños este ano pasado desbrozaron a zona, intentaron limpiar os lavadoiros e foi o que presentamos, as fotografías que presentamos na página web, podense ver. E nada máis. Gracias. Bueno, moi ben. En canto ás valoracións técnicas para que as persoas que nos saibades, é feita pola Oficina Técnica dos Orzamentos Participativos, que está conformada por persoal técnico municipal a hora de analizar as propostas e dar un valor, non? Se algunha persoa de vos ten interés en ver por detalle as valorizacións, pois despois podémolas ver, hai fichas de cada proposta, non? Bueno, xa houve un prazo para iso, sí, efectivamente, parece ben. Sí, que hai un prazo ahora na proceso de votación, hai un prazo, se quere consultar de aquí ao 26 e ver os detalles, pode velos sin problema ningún. Perdón? Están todas valoradas as que están aquí na ficha de propostas. Non estaría, estaba aprobada, estaba validada. Igual un erro da web, pero todas teñen a hora de meter os datos, pode ser, pero todas teñen o seu orzamento, que é este que está aquí, pero bueno. Facendo xa a última relación de propostas do resto das parroquias, temos en San Paio, temos dúas, que é a actuación de urxencia para a mellora dos accesos á ruta fluvial de Pontesarela, que é a 4, e a 10, que é abastecemento de auga potable e saneamento en Pontesarela, non? Escoitade, por favor. Xa acabamos, agora xa pasamos ao proceso de votación, non? En Vista Alegre temos a 21, que é investimentos para aumentar a seguridade viaria no tramo de Queiroal, Monte da Vila e Ponte Romaño. Temos a 81, que é conservación e posta en valor do río Sarela, e a 83, urbanización da rúa Ponte Pedriña de Arriba. Na parroquia de Verdía temos a 3, que é pavimentación da pista de Verdía, e a 71, que é creación dun espazo cuberto para actividades ao aire libre na zona norte, na zona rural norte. En Villestro temos a 12, que é parque infantil en Roxos, a 56, marquesiña de autobús na Capela de Roxos, a 74, equipamento cancha de baloncesto en Roxos, e a 123, arranxo da cuberta do Centro Sociocultural de Villestro. Bueno, estas son as 86 propostas que do rural que agora teríamos que asinar esa puntuación, non? Nesa papeleta, recordade, hai do 10 ao 1, 10 aquela que teña máis valor para vos, que queirades dar máis puntuación, a 9 a seguinte, a 8, a 7, hasta que queirades dar menos valor, que sería a 1, non? Cun punto, non? Entonces, antes de pasar a votación, creo que quere comentar algo María, non? Que me pedías antes a palabra, perdona. Sí, pedín antes a palabra, pero pareceme máis oportuno esperar ao final. Bueno, eu son María, son a teniente de alcalde do Concello de Santiago e concellera de Facenda tamén, onde está recaendo esta proposta de orzamentos participativos.
Primeiro, quero agradecervos a vos asistencias aquí. Sabemos que os tempos na vida de hoxe pois son complicados para participar en este tipo de cuestións, así que un agradecemento a todos os que vos acercástedes. Sabemos que o proceso non foi perfecto, que hai moitas cousas que hai que mellorar, é a primeira vez que se fai, con todas, a máis nun tempo récord, nuns meses que tanto para o equipo técnico como para os funcionarios, como para a xente que nos vimos involucrados, foron uns meses dunhas tarefas e de un traballo pois bastante importante. Nese sentido, sabemos que hai que mellorar, seguirase mellorando para próximos anos, pero a vontade deste proceso, creo que quedou pois máis ou menos ben trasladada, que era esa vontade de que a xente, de que os veciños de cada parroquia, sobre todo no rural, podades expresar e decidir as vosas propostas para as vosas parroquias. Non son moitas as propostas, sí que son moitas as necesidades, compartimos esa valoración que facíades varios de vos, de que moitas son necesidades básicas que un concello debería garantizar desde o principio, que non debería estar a debate. Eu comparto esa visión. Antes de entrar no concello era un comentario que se me podía escoitar a min pois de forma a miúda. A realidade que das propostas que se presentaron en orzamentos participativos, a cuantía global de todas as propostas son 20 millóns de euros, máis da metade son do rural, son 11 millóns de euros o total das propostas do rural. Para que vos fagades unha idea, o capítulo de investimentos do Concello de Santiago no ano 2016 foron 6 millóns de euros. Hai que priorizar, lamentablemente hai que priorizar. O Gallao verá fondos para facer todas porque son necesidades básicas, sobre todo as propostas do rural. Son temas de saneamento e abastecemento, de vir ás rúas, que non deberían estar a debate, non? Pero lamentablemente hai que priorizar este obxectivo, que prioricemos entre todas e todos. Dito isto, o que non entre dentro dos orzamentos participativos non quere decir que queden no olvido, ou non quere decir que o Concello non faga máis propostas de investimentos para o rural ou para as diferentes parroquias. O contrario, queda unha bolsa moi importante para o Concello de propostas, de investimentos, ese millón de euros que se vai repartir en orzamentos participativos non é todo o capítulo de investimentos, non? Hai máis. Bueno, nada máis, simplemente... outra cousiña que me gustaría comentar, porque aquí falouse daquelas parroquias onde o mellor hai menos veciños e, polo tanto, pois habería menos xente que nun principio estivera interesada en votar esas propostas. Hai unha premisa nos orzamentos participativos, que son orzamentos participativos que teñen regulamentos similares a regulamentos que se fixeron noutras cidades onde levan máis tempo desenvolvendo este proceso, e hai unha premisa que é que se votan 10 propostas. Isto é por algo, porque a mellor unha parroquia ten 3 propostas para a súa parroquia, pero considera moi importante que a parroquia do lado teña saneamento e abastecemento ou que teña un parque infantil, non? E con eso, pois, se promove tamén esa solidarización, que esa solidaridade que buscamos entre todos, non? Por suposto, repito, con isto non vamos a dar salida a todas as vosas necesidades, porque son moitas, e eso se evidencia ao ser que máis da metade das propostas do orzamento vai para propostas do rural, 11 millóns, máis da metade, máis que en comparación con outros distritos da cidade, pero, bueno, sí que pois nos parece moi interesante o proceso e, sobre todo, pois agradecervos, repito, que esteades aquí hoxe. Nada, tocaría... Sí, queredes comentar? Sí. María, quería preguntar si está contemplado al terminar el que podamos hacer como una revisión de esta primera experiencia que se ha puesto en marcha, pues poder aportar lo que hemos visto positivo, lo que se puede mejorar o algunas cosas para el curso que viene. ¿Sí? ¿Habría esa posibilidad? Gracias. Sí, ao final entendo que ten que haber unha avaliación de todo o proceso, sí, incluso unha participación aquelas persoas que queiran na comisión de seguimento a hora de ver o seguimento da execución das propostas aprobadas, eso sin problema, non? Pasamos entón á votación, escollemos unha urna, que sería aquela, e nada, xa tedes todos, damos 3 minutos, tedes todos feita a papeleta de votación, ben cuberta, revisadia. Bueno, 3 minutos, vale. Espera, un segundinho.
o que estou facendo é copiando cada fila correspondente, despois de facer os sumatorios, por votos, por puntuacións e por ponderacións, e agora o que fago é facendo a diferencia. Como vedes na puntuación final hai decimais porque se lle aplican criterios de ponderación, co cal por eso, ao aplicarlle un porcentaxe á puntuación, dá decimais por iso. Agora vamos a facer ordenadas. Esta sería. A ver, comentamos en función de das 10 primeiras que tiveron máis apoios. Iso podrías ordenar cales son a 66, que sería vehículo desbrozador con aspiración, a 67, paneis informativos unificados para a área territorial do rural, novas infraestructuras para na Rúa do Esquío, reposición do alumeado no Porto de Conxo, hambre ao campo da festa de San Silvestre, alumeado das Espiñas, infraestructuras área recreativa no Porto de Conxo, condicionamento da masa común no lugar de Garabal e a 10ª alumeado público dende o cruce da Rúa de Coto dos Olmos ao núcleo de Bando de Abaixo. A 10ª sería un 10ª que hai un área de suministro. Son as persoas que votaron, a puntuación sin ponderar e coa ponderación os puntos que tería, non? Sí, aquí o que facemos, lo explico, é coller, digamos, os votos de cada urna. En principio, se había máis participación, estaba previsto habilitar máis urnas, había outra tal. Entón, aquí o que se fai é sumar os votos, as puntuacións outorgadas en cada unha da urna, se lle aplica o criterio de priorización, que neste caso é 0,3, é un 30%, entón iso incrementa a puntuación provisional ao 11 máis o 30% dese 11, o cal dá unha puntuación final de 14,3. E estas son as persoas que votaron por esa proposta. De acordo? A ver, isto queda pendente ata o último día, no, día 25, porque o proceso de votación sigue pola rede, vamos. O esquema, digamos, de ponderación do voto vai ser o mesmo na plataforma. Digamos, o sistema vai ser o mesmo. Que se vai aplicar ese criterio de ponderación, dependendo do número de votos que teña, realmente se obterá ese resultado. Digamos que agora, como exercicio piloto de como se aplicarían os criterios de puntuación e como quedaría, serían máis ou menos así. Claro, sí, por suposto. Imos a... O número de persoas que votan, sí, non só a puntuación ponderada al final, sí, está un pouco máis de... Vaise publicar as persoas que votaron por esa proposta e a puntuación final. Tamén, como van a estar tamén tanto o orzamento como os criterios de priorización, tamén figurarán. O tal, digamos, cada persoa sabendo o... Claro, non se sabe a puntuación que lle otorga cada persoa porque se segrega. Entón, sí que podes ver, digamos, como se aplicou a ponderación para que se dese que... Sí que as persoas que votaron por esa proposta, sí. O que distinguen, eso sí. Claro, o número de persoas que votan. Sí, eso sí. Sí, eso tamén se vai poder.
No, é dicir, todo dato que non identifique, digamos, a persoa como emite o voto, podemos facer. Porque é anónimo non se sabe. Queda. Neste caso sí, pero Neste caso sí, porque claro, non se me pudo eliminar automáticamente. Xa está. Bueno, pois nada, quedaría logo ahora no rural recoller as demandas das asociacións e nada, xa, bueno, poñernos en contacto con vos e ir ás asociacións, vale? Poñernos en contacto con vos e ir ás asociacións. Pero en función da demanda que teñamos, hasta mañá ás 2 temos esa demanda, a ver que chegan, cando por ordenar. Bueno, bueno, nada. Unha vez máis, gracias pola vosa participación, por estar neste proceso hasta o final, non? Ben, gracias. Perdón.